estamos aquí a piques de comenzar esta semifinal masculina, primeira semifinal da tarde, neste caso, como estamos a dicir, da parte masculina que enfrontará o Calvo Xiria B ao Millavén CP Lucense. Como sempre, imos ver un pouco o ambiente porque, bueno, como podemos ver, xa están a seguinte semifinal, xogará aquí o equipo local, o equipo organizador. Bueno, vemos que xa están a repartir e a preparar todos os hinchables, os aplaudidores. Temos incluso rapaces pequenos aí hinchando todos os aplaudidores, o que promete que a seguinte semifinal estará chea e cun ambiente impresionante. E bueno, imos... Ui, claro, hai unha cantidad de xente que cuidado. Nada, imos entrar ao pabillón, temos aí adestradores dos diferentes equipos. Nada, continuamos, entramos no pabillón, que teño aquí os meus compañeiros, a ver se nos deixan pasar, porque vos vou contar, ademais de que vemos aquí o equipo, os dous equipos que xa están quecendo. Gracias, chicos. Os dos equipos que xa están quecendo, queremos contar para que os ubiquedes nesta Final Four no tema da liga e demais, vale? No caso da segunda autonómica masculina, a verdade é que había bastantes equipos polo que xogaron en dous grupos a fase da liga regular, vale? O grupo A e o grupo B. Despois desa liga decidíanse o grupo título e o grupo permanencia. Que pasa con estes grupos? Pois os mellores clasificados metíanse no grupo título e despois un deles aí a campeón galego da segunda autonómica e o resto xogaban aquí a Final Four. Pero que pasaba co quinto clasificado? Pois que disputaba unha eliminatoria, como pasa na base, cos categorías de ouro e de prata, para meterse nesta Final Four, que foi o que pasou. O equipo de abaixo, o equipo do grupo de permanencia, derrotou o equipo de grupo título, o quinto clasificado, que era Hotel Carlos I Silgar, Sanxenxo e Balonmán. E o equipo que derrotou a este foi o Millavén CP Lucense, que é o equipo que temos hoxe aquí a disputar esta semifinal. Así que nada, en un ratiño, agora que xa estades todos metidos en competición, que memoricéis moi ben, por certo, tedes que, bueno, darme un ping ou algo, porque claro, isto é maravilloso pola miña parte, tal é o día que levo despois dos patrocinios, pois bueno, está bastante ben. Conto vos, empezamos en nada, previo cos adestradores e vimos esta semifinal norteña. Bueno, como os vos dicía, estamos aquí a piques de comenzar esta primeira semifinal da
masculina da Final Four da segunda autonómica. Estou con Brais Puñal e con Samuel de Arriba, adestradores dos equipos que se enfrontan agora mesmo, o Calvo Xiria B, o Millaben C Pelucense. Bueno, Samuel, imos comezar contigo porque claro, no principio, na previa desta xornada de tarde, comentaba a xente como foi a clasificación, a liga, a competición desta segunda autonómica. E no voso caso xogaste desa eliminatoria contra Hotel primeiro Carlos Silgar, Sanxenxo Balonmán, madre mía, patrocinio, co que se decidía que equipo xogaba esta Final Four. Resultastes victoriosos. Noraboa, primeiro de todo, por estar aquí. Gracias. Sí, bueno, o mesmo que esperamos agora, un partido no que sí que estivemos por diante todo o tempo, tamén o esperamos agora, pero xa veremos o que nos deixan, pero no que aínda así sempre a mesma dureza de cando te xogas algo definitivo. Bueno, vimos con moitas ganas de abrazar esa mesma incomodidade que temos ás veces neses momentos de partido para desfrutar o que é o momento no que toca. Brais, no voso caso, imos falar tamén un pouco da competición, porque o derradeiro partido, o penúltimo partido da competición, da segunda fase desta competición, decidía que equipo era o que ascendía directamente. Neste caso, resultou vitorioso o Noroplaza Atlántico por un só tanto, elevou a vitoria, elevou o ascenso directo. Contanos un pouco. Nada, chegábamos os dous equipos xogándonos todo na última xornada, na casa do Noroplaza. Foi un partido bastante reñido, moi bonito para o aficionado, non tanto para nós. Nada, decantouse para o lado de Noroplaza, con moitas ganas de poder remendalo nesta Final Four. E agora iso, que ti dis desta Final Four, ao final dos partidos na primeira fase, vale, no grupo B, creo que estabades, disputaseis dous encontros, e de volta, os dous resultaron favorables para o voso equipo, máis 6 e máis 5, se non me equivoco. Isto é unha Final Four, aquí todo pode pasar. Como se presenta este partido ou como que esperamos deste encontro? Nada, isto é partido único, olvidámonos totalmente da tempada, decídese todo aquí. O Millaben é un equipo moi intenso nas dúas parcelas, vai ser un partido seguramente moi difícil, pero intentamos estar á altura e poder levar a victoria. No voso caso, Samuel, o que dicíamos, xogades polo grupo da permanencia, ides a eliminatoria da Final Four, metedevos nesta Final Four, que isto xa é todo un logro. Bueno, todavía non, ainda cando lles gañemos a eles e mañá tamén, aí será un logro, pero sí que é certo que para unha provincia na que custa, parece que ás veces molesta ter que vir a moitos sitios, e, bueno, existimos tamén, é un orgullo para nós e para o club, que é, creo que quinta Final Four que disputa, non en categoría senior, polo tanto, poñer as cousas o máis difícil posibles. Pois nada, aí van a poñer moi difícil, así que nada, moitísima sorte aos dous equipos, Calvo Xiria B e Millaben C Pelucense, e comezamos esta xornada de tarde de Final Four de segunda autonómica, neste caso, masculina.
Moi boas tardes e benvidos ao pabillón municipal de Tui, o pabillón Gustavo Rodríguez, para a disputa das semifinais da segunda autonómica masculina. Disfrutaremos da primeira semifinal que vai a enfrontar o Calvo Siria B e o Millaben CP Lucense. Imos a recibir como se merece o equipo que vai a actuar como a visitante, o Millaben CP Lucense. Recibimos agora en pista o equipo que actuará como a local hoxe, o Calvo Siria B. E recibimos tamén na pista agora o colectivo arbitral encargado deste partido, desta primeira semifinal. E agora, antes de proceder á presentación de ambas as dúas escuadras, pregamos, por favor, guardar un respetuosísimo minuto de silencio polo pasamento do avó de Iván Fandiño, xogador do Balonmán Tui. Agora sí, imos coa presentación de cada un dos xogadores e comezamos co equipo que actúa como visitante, o Millaben CP Lucense. Número 98, seu capitán Sergio Ríos. Número 4, José López. 10, Hugo Moreno. 17, Nicolás Núñez. 19, Roberto Cuiñas. 22, Cristóbal García. 23, Enrique Rodríguez. 25, Enol Vila. 34, Esteban Carballido. 40, Adrián Veiga. 44, Marcos Álvarez. 56, Iván Taboas. 57, Hugo Costa. 71, Jorge Peña. Adestrador, Samuel de Arriba. Ayudante, José Antonio Seijas. Oficial, José Flores. E oficial, David Rodríguez. Por parte do equipo que actuará como locatario, Calvo Siria B, o seu capitán con número 17, Julián López. Número 4, Esteban Puñal. 8, José Manuel Negreira. 10, Pablo Veiga. 11, Julián García. 14, Ángel Viña. 15, Samuel Veiga. 22, Fernando Mayo. 23, Alex Puñal. 28, Brais Suárez. 30, Marcos Suárez. 31, Gonzalo Pombo. 32, Darío Calviño. 39, Marcos Amarelle. E 74 para Samu Soneira. Adestrador, Brais Puñal. Oficial,
Margarita Rodríguez. Os árbitros do encontro de hoxe: Marta González, Ainhoa Rodríguez, auxiliados na mesa por Anxo Fontán, Valeria Fernández e exercendo como delegado federativo Aurelio Barreiro. Damos comezo ao protocolo da Federación Galega de Balonmán. E sen máis desexarlle a mellor das sortes a as dúas escuadras e recordamos, como sempre, o maior dos respetos de cara a cada un dos xogadores. Así que, arriba o balonmán. Bueno, buenas tardes y bienvenidos a una semifinal de Final Four. Enhorabuena a todos. Yo soy Ainhoa, ella es mi compañera Marta, Anxo, Valeria y delegado federativo Aurelio, ¿vale? Cualquier duda que tengáis nos la podéis comentar sin ningún tipo de problema. Debates más largos vamos a dejarlo cuando acabe el partido y en el descanso, básicamente porque hay más tiempo, ¿vale? No podemos estar en cada acción explicando por qué pitamos una cosa o por qué no. Por nuestra parte, pediros respeto entre vosotros, a nosotras y que disfrutéis. No sé si alguien quiere decir algo. Pues buen partido. Pois aí están as presentacións de ambas as dúas escuadras, as dúas do norte que se clasificaron despois desa división da segunda autonómica, como ben dicía Cati antes no previo. O Millavense Pelucense, que ven do grupo, vamos a chamarlle de abaixo, despois de gañar no grupo de permanencia, ser o campeón do grupo de permanencia, e despois desa eliminatoria fronte ao Sanxenxo, que conseguiu gañar e levarse na súa casa para poder estar agora na Final Four, e o Calvo Siria B, que disputou creo que unha das ligas máis pelexadas en moito tempo, hasta decidir na derradeira xornada fronte ao Balonmán Abegondo Atlántico, que foi quen conseguiu o campeonato finalmente, pero hubo que esperar a esa derradeira xornada. Vedes as alineacións sobreimpresionadas na pantalla, e hoxe teño o prazer de disfrutar aquí da presencia de que comparta comigo o tempo o director técnico do Balonmán Siria, Dubra. Que tal, como estamos, Dubra? Moi boas tardes, encantados de estar aquí, por suposto. Métente en moitos líos, espero que este non sea menos, así que xa estás acostumado a estar ao meu corón algunha vez, así que seguro que vas a salir victorioso. Ti que coñeces ben a estes rapaces do Calvo Siria B, e o que dicíamos, foi unha tempada para eles de bastante alegría, de moita disputa, de moito medrar, sobre todo en esa liga que hubo que decidir no derradeiro partido fronte a Abegondo. Sí, a verdade é que, bueno, unha primeira fase moi desigual, non? O sea, creo que fomos superiores no grupo da primeira fase, pero a verdade é que contentísimos da segunda fase pola disputa competitiva dos xogadores, que ao final, cando, pois, por a nosa parte, que é un equipo filial, o que queremos é ver medrar a estes rapaces, a verdade é que esa disputa continua de cada partido, ver que ainda chegado o descanso non había nada decidido, foi unha segunda fase realmente de segunda autonómica galega espectacular. Son desas fases que permiten, sobre todo, medrar moitísimos xogadores a nivel clubes, son o que moitas veces se demanda para poder seguir medrando, que os rapaces, bueno, pues, consigan ese xen competitivo, esa mellora. No caso de un equipo filial tamén, que pues, o adestrador, como é neste caso o adestrador de primeiro equipo, que se fixe tamén neles, claro. Sí, a ver, por suposto, é a miña labor, non? Pero, bueno, sempre digo que os xogadores, o salto a nacional é moi alto, é moi grande, a nivel físico, a nivel da velocidade de xogo, con respecto ás categorías de base, non? Entonces creo que pasar por etapas de primeira ou segunda autonómica creo que é fundamental para o crecemento dos xogadores, non? Sen dúbida, ese paso previo, aparte cando se sae de xuveniles, a categoría nacional é moito máis exixente que esa parte de xuveniles,
a verdade é que son moi poucos os que poden dar ese salto. Alain Carballo, a verdade é que tedes xente que está asumindo moi ben ese salto e vos está dando pois ese plus para competir. Primeira perda de balón do CP Lucense e ataque xa para o Calvo Siria, iniciando de esquerda a dereita, buscando o primeiro lanzamento e aí entre o porteiro e o defensa vai a ser balón de portería nese primeiro lanzamento e atacándose de novo o equipo da capital de Lugo nese lado esquerdo, xogando no lateral Hugo, a primeira línea con Hugo Esteban, con José Enrique no pivote e aí desdoblándose xa Hugo Costa, iniciando ataque novamente. Esteban xogando con Hugo, vai se levantar Hugo, o lanzamento que non atopa a porta. E ataque agora para o equipo de Carballo. Vemos que hai moitas ganas, non, de parte dos dous equipos de meter gol, ser o primeiro co equipo que meta o primeiro gol do encontro. Vamos a ver este ataque con pausa, o primeiro ataque posicional con pausa do Calvo Siria e vemos a ver que sucede. Pablo dende o centro, buscando esa primeira acción de un contra un, tratando de desequilibrar, levando o balón cara ao lado dereito para Esteban. Abrindo o balón agora con Ángel. Balón na esquina, non consigue aí o lanzamento cómodo Ángel. A defensa sen apenas salidas neste inicio por parte do Lucense, un bloque central moi duro como se esperaba. Bueno, iniciando buscando esa primeira acción, vai a haber 7 metros pola defensa interior, esa blocaxe defensiva. Efectivamente saltou cara adentro, pero ese primeiro apoio foi pisando a línea, como decidiron as colexiadas. Vai Pablo no lanzamento, conseguindo abrir o marcador. O gol de Pablo Veiga. Atacando agora o equipo de Lugo. Hugo con Esteban no centro, buscando aí que ben cortou o pivote. As colexiadas que invadindo a área por dentro. Así que vai ser de novo o balón para o Calvo Siria B. Ángel xogando aí cara ao lado dereito novamente. Agora faltan ataque nesa penetración do ataque do Siria. Boa colocación da colexiada que mellor visión tiña da xogada. Buscando José, sacando aí a Nico do lado dereito. Esteban novamente, reviravolta de Esteban maravillosa para zafarse aí da defensa de Julián. Esteban, que é un xogador que vai insistir permanentemente do un para un neste partido. É un xogador físico, unha calidade incuestionable, un dos mellores que ten Lugo. Julián, vai o balón cara a esquina, Ángel asistindo aí ao seu extremo e conseguindo Chema o primeiro gol. Chema Negreira aí abrindo a lata dende o extremo e poñendo 2-0 no electrónico. Iniciando un novo ataque o equipo del CP Lucense. Sacando ao pivote para iniciar o ataque. Esteban habilitando a Hugo, que vai a iniciar aí a circulación. Esteban novamente cortando, levando cara fora, que ven aí Hugo no lanzamento por fora. E o gol que consigue Hugo Moreno. Rendo xa Calvo Siria. Julián, balón a esquina, vais a atrever no lanzamento. Balón o longueiro. Non foi mala elección o saltar ese pase, xenerando esa superioridade, pero mágoa co lanzamento. Bueno, pois un partido con moito ritmo, non? Levamos 4 minutos, a verdade que dá pois o que falábamos ao inicio, non? Un bo nivel desta segunda autonómica galega. Creo que vamos a poder desfrutar de unha gran final a 4. Buscando Esteban novamente, ben recibido polo seu defensor. Vai a haber nova perda de balón, é a terceira perda de balón xa do Millavén CP Lucense, que está castigando Siria eses erros. Julián buscando moi ben, contemporizando, buscando ese oco, e vai a haber golpe franco novamente para o Calvo Siria B. Julián García a pista. Saltou o seu capi Julián López a
na liña de 6 metros, situado aí no lateral dereito xa. Esteban atacando, que bonita vaya parada agora do porteiro de Enol, buscando a contra, e vaya paradón, espectacular a parada do porteiro do Siria, fantástica parada de Darío, e ven o Siria sin tempo que perder. Julián, vai haber novo golpe franco, pedían algo máis aí nesa penetración de Julián, pero vai haber golpe franco. Un encontro difícil de arbitrar, non? Como unha semifinal de segunda autonómica o esa zona gris famosa dos 6 metros, bueno, vai estar aí o criterio que decidan as colexiadas, que o están a facer todo agora moi ben. Esteban buscando ese carreiro, vai haber gol de Esteban e vai haber tamén os 2 minutos para o defensor do CP Lucense. Os 2 minutos para Esteban do Millaven CP Lucense. Primeira exclusión do partido. Se antes falaba de Esteban do CP Lucense, pois o mesmo que pasa co Esteban do Calvo Siria, non? Xogador con un contra un moi rápido, moi forte, que vai a facer moito dano nesa defensa do Lugo. Tren inferior moi potente aí o de Esteban Puñal. Atacando de novo Millaven CP Lucense. En a defensa de novo estaba Darío agardando e atallando. 3-1 no electrónico, recordamos. Atacando de novo en inferioridade o equipo de Lugo. Buscando aí esa penetración que non consigue. A ver, balón de novo para o equipo de Lugo. Aí Esteban dentro do centro vai buscar ese 2-2. Un contra un maravilloso, tratando de elevar a superioridade ao lado esquerdo. Quería coller o balón aí José López. Iniciando de novo, avisa de pasivo. Esteban quería buscar ao seu pivote, pero aí falta en ataque no bloqueo. Hai que repetir o saque. E vai ser Darío de novo dende atrás. Que en inicio ataque de novo do equipo de Bergantiños. Boa defensa, non? Pechadiños atrás, aproveitando quizá esa falta de lanzamento exterior máis a superioridade defensiva. Pois ben, moi ben o equipo nesta fase defensiva. Pablo, balón a Esteban, levada a superioridade cara ao lado dereito, a parada novamente do porteiro do CP Lucense, Enol Vila. A segunda parada para él. Enorme, que está a soster desde a portería que o seu equipo sega preto no marcador, e, bueno, ten que axustar un pouco o Calvo Siria nesa definición, non? Que son lanzamentos cómodos, abertos. Buscando outra vez esa acción de un contra un, o capi do CP Lucense, Sergio Ríos, recupera a igualdade sana a pista. Salta Quique de novo despois desa exclusión. Balón cara a esquina, como pelexou que ven o pelexou aí agora o xogador do Siria, quedándose Chema co balón. Nova opción do Siria para tratar de poñer o cuarto gol no electrónico do Municipal de Tui. Siguen os mesmos. Esteban dende o centro, pasa agora Pablo Veiga ao centro, e sigue Ángel Viña nese lateral esquerdo, que quen recibe. Pablo buscando a Esteban para iniciar o ataque. Pablo, Esteban escurriuse o balón, conseguiu no domar. Continúa o equipo de verde. Ángel Vila buscando a penetración directa en a defensa aí do CP Lucense. Nos que o ataque, bueno, Pablo é unha parte fundamental, non, deste ataque do Siria. Isto de agora é o que está intentando xerar sempre esa superioridade desde o central, para que logo sean Esteban ou Ángel os que leven a toma de decisión final. Pero bueno, Pablo, pois como así a súa experiencia tamén, a pesar de ser un xogador xoven, experiencia competitiva e alta, pois leva a batuta do equipo. Esteban, a penetración, outra parada de Enol. Terceira parada de Enol Vila. Oportunidade do CP Lucense para poñerse a distancia de un. Ven buscando Sergio. Balón na esquina. E buscando agora de esquerda a dereita Sergio novamente. Quería contactar aí con José, buscando ese carreiro despois do impar que quería practicar a defensa do Siria. E vanse a producir novamente os cambios. Vai a saltar de novo a pista Pablo Veiga na dirección do equipo
do Calvo Siria, ben. Necesitan encontrar un pouco máis de velocidade de balón, non? Creo que Enol está enorme na portería, pero para seleccionar, encontrar mellor selección de lanzamento, lanzamentos máis cómodos, creo que hai que mellorar un pouco esa velocidade e crear un pouco máis de dificultades na defensa do Lugo. Esteban, vaya parada outra vez de Enol. O reseite que recolle o Capi, o gol de Julián. O Capi, que é un experto nese tipo de rexeite, rebote ofensivo que se di no básquet. Ven agora a circulación do CP Lucense e conseguindo o gol Enrique, poñendo 4-2. Vai de novo, que ben aproveitado Julián, ese bloqueo do outro Julián, de Julián López. O gol que consigue Julián García. Ven Esteban, opción de 1 contra 1, balón cara a Sergio, que buscaba ese carreiro entre 1 e 2, engatillando, pero non conseguiu tomar ben o balón. Mientras tanto, se vos vou dando información de alcance, O Porriño 23, o Valur 25 nesa ida da final da EHF Woman. Porriño metido de cheo todavía. Fai un rato estaba perdendo de 5, chegou a poñerse a 1 e agora está outra vez pelexando ese partido. Recordemos que a eliminatoria fronte ao equipo islandés do Valur. Este mes de maio que se nos xunta todo, non? Hai moitas fases finales, moitos equipos galegos xogándose cousas importantes e queremos estar a varias pantallas todos. Sí, non damos a máis, non temos máis pantallas, porque senón tamén estaríamos dando, mesmo que se nos acabou tamén a Primeira Nacional e demais, porque hoxe hai descanso na Plata, no Asobal, porque, vamos, non daríamos a máis. 7 metros. Prepárase Esteban para executar este 7 metros do CP Lucense. Primeiro amago, que ben localizou, maravilloso o lanzamento de Esteban, tirando de habilidade nese lanzamento que ben levou a Daría abaixo, e como localizou arriba con ese liftado. Son dous xogadores que xa se conocen de categorías base, ¿no? O sea, xa levan moitos anos xogando entre eles, tanto Darío como Esteban, e creo que vai ser un bonito duelo que podamos disfrutar desde os 7 metros. Ben Pablo con Ángel, Pablo novamente con espacio para 1 contra 1, que ben habilitou o Capi, o golazo de Julián. Que boe ter sempre un pivote que sexa capaz de, non de xenerar o espacio, sino de, unha vez que o consigue, guardalo, Vai ser os 2 minutos agora para Chema nesa defensa sobre Esteban. Probablemente ese golpe así na altura da faciana que fora que invite a exclusión do xogador do Calvo Siria. E cas exclusións, pois, xa chegado o minuto 10-12, exclusións parte dos dous conxuntos, pois estamos vendo tamén as primeiras rotacións e vendo que os adestradores están empezando a mover o banquillo e a parte táctica, non, desta semifinal. Ai, José, Esteban novamente buscando cara fora ese bloqueo exterior e o golazo, como se suspendeu, José. Auténtico golazo, a verdad que parecía que se dormía nas alturas dende o extremo dereito. Vai optar CP Lucense por defensa mixta sobre Ángel Viña, non sa baixa Nico. E o que fai é valeirar a porta Brais. 6-4 no electrónico, superado o minuto 13 deste primeiro acto. Pablo sacando o Capi a Julián, pedindo balón máis atrás, o outro Julián García, e ven Julián García buscando para Pablo Veiga. Quería levar a superioridade cara ao lado dereito porque estaba gañada, pero iba cara ao cambio, e outra vez outro erro no lanzamento, ben tapado por parte de Nol. Ese lanzamento de Brais Suárez. Primeiros trocos nese lado dereito, con Marco Suárez e Brais Suárez, dos xogadores xuvenís. Brais, que estou mirando, medrou unha barbaridade este ano, Tanto antropometría. Físicamente como deportivamente, A verdade é que pegou un cambio grande, isto que xogadores xóvenes, non, que con 16 ou 17 anos pois te sorprenden para ben nestes casos. Falta en ataque no bloqueo de Enrique. E balón de novo para Osiria. Sí, de mirarlo en outras Final Fours a Brais, tanto a Brais como a Marcos, pero de Brais, de verdade, o estirón que pegou, non sei se o colgastes da espaldeira ou algo, porque brutal.
Venlle dar bo sustento na casa, danlle de comer. Atacando de novo o equipo do Calvo Xiria. Pablo dentro centro con espacio, que ben habilitaba aí a liña de pase cara ao pivote. Vai a haber pé, vai a ser balón para o Millavence Pelucense, sacándose a Enol, iniciando ataque. José con Esteban. Hugo novamente, Esteban con espacio para un contra un, quere zafarse, que ben o levou para Hugo, balón a esquina, agora sí, con espacio, balón o Pau, recolleu na aí, oi con que mala fortuna, e entrou o balón a Darío, para haber 7 metros. Eu creo que a colexiada non se dou conta de que o balón entrou con Darío, e aí estábamos 7 metros, Eu creo que foi primeiro parada, despois, bueno, son momentos difíciles que hai que ter tomar decisións rápidas e bueno, 7 metros a favor que Esteban definiu igual de ben que no anterior. Fantásticamente aí novamente o gol de Esteban, anotamos allí tamén a segunda parada aí a Darío. 6-5 no electrónico. Ses parciais de 5 minutos que polo pronto non están sendo diferenciais, o partido está sendo moi igualado. Agora sí que está sendo un poquinho máis profunda a defensa do CP Lucense. O gol agora fantástico do Calvo Xiria. Atacando de novo Esteban. Reviravolta maravillosa de Esteban. Que golazo onde localizou. Vai a haber pasos dobles, máis ben creo, porque apoyou despois do bote nesa reviravolta Esteban. Quedou anulado o lanzamento. Pablo Veiga poñendo un poquinho de calma e pedindolle a Marcos tamén que colla distancia. Calvo Xiria que prácticamente cambiou os seus 6 xogadores, non, que estaban xogando no ataque posicional, excepto Pablo Veiga, que bueno, xa dixemos que era un xogador moi importante, non, a la hora de desequilibrar a defensa rival. O gol de Marcos. Ben Hugo, levántase, llévase a chapa agora de Samu Veiga. Moitos centímetros ahora nese bloque central do Xiria, cambio de Julián por Samuel Veiga, que a hora da blocaxe pois tamén mellora nese sentido. Ben Esteban, un contra un novamente de Esteban. Balón do Capi, conseguindo gol Sergio Ríos para poñer 8-6 no electrónico. Sergio Ríos, outro xogador importante do Lucense, que xa nesta segunda fase está a usar o seu adestrador máis como revulsivo, non sale do bloque inicial, pero sí que acaba xogando sempre máis de 40 minutos, o primeiro xogador que rota nesa primeira línea e que lle pode xogar en calquera posto de aí arriba. Julián, ben recibido aí, ben defendido polo seu par. Iniciando de novo Julián García, sacando a Marelle. En Pablo novamente, en bote achegándose, que ben lle habilitou o balón a Marelle, erro no lanzamento de Marcos Amarelle, pero que ben lle habilitou o carreiro Pablo, e como lle facilitou a causa a Amarelle. Hugo buscando entre 1 e 2 o lanzamento, gol de Hugo. Segundo gol de Hugo Moreno, poñendo 8-7. Pablo Veiga iniciando novamente o ataque, que ben vai a aproveitar ese arrastre do pivote, o gol de Pablo Veiga. Pois creo que cas rotacións dos dous equipos que se perdeu un pouco de eficacia a hora dos contactos nos 6 metros, os equipos son agora tamén debido a que están moito máis soltos os xogadores, non? Pasaron eses primeiros minutos, pero creo que os ataques agora son capaces de xerar máis espazos, conseguir lanzamentos de 6 metros. Creo que están sufrindo as defensas neste intre e veremos cal é o equipo que nestes últimos 11 minutos de xogo que sexa capaz de dar un pasiño adiante aí. Parece que se rompeu aí algún golpe que levou, que se ha sido un golpe na faciana aí o xogador do CP Lucense. E mentras vemos aí a repetición, esa finta do Capi, aí nese bloqueo, nese cambio no bloqueo, parece que leva un golpe Enrique. Vais a ter que ir 3 ataques ao banco, Enrique. Vai a iniciar de novo o CP Lucense. Outro ataque. Moi bo ambiente nesta tarde de sábado, moita
moita xente que se desplazou hasta Tui para disfrutar desta semifinal, xa incluso aficionados que non son dos propios clubes que están a xogar, e iso, bueno, fala moito do nivel galego. Mirando, acaba de entrar Amir, que era un dos xogadores que estaba en convocatoria aberta, non vale o gol por ese apoio previo de Hugo, pero estaba ben buscado esa colgada. Decíamos, Amir, un dos xogadores que estaba fora de convocatoria, bueno, nesa convocatoria aberta, erro na recepción de Pablo Vigueira, moi difícil aí abaixo. Ben Hugo, gol de Hugo. O gol de Hugo Moreno, terceiro gol do xogador do Millavense Pelucense. As perdas de balón son difíciles, non? Balóns imposibles de replegar, es que, bueno, pois, pouco xogaste a que o porteiro teña un día espléndido como Enol o está a ter na tarde de hoxe. Quinta parada de Enol, non? Levamos un día de paradas brutais. Aquí tamén vai haber cambio, se quere Enol. E o que vai a entrar é Cristóbal. O veterano Cristóbal, que vai a saltar para tratar de deter ese 7 metros entre Pablo. Pablo amagando o primeiro lanzamento. E o gol de Pablo Veiga. O gol, momento importante para o Calvo Xiria, xa que Lucense está a recortar, como sempre esta ventaxa de 2-3 goles, conseguiron baixar a esa diferencia de 1-2, é importante que Pablo este eficaz nos 7 metros. Atacando de novo Iván Tabas dende o centro, Hugo, outra vez, levántase Hugo, a parada de Darío novamente. Querendo correr o Calvo Xiria B. Pablo Veiga, ven al repliegue defensivo do equipo de Lugo. Marcos, vai a ver, falta en ataque, que ben ya sacou aí, fantástico. O xogador do CP Lucense, Hugo Costa. Atacando de novo, ven Hugo Moreno. Quería habilitar aí a Mir, nin as colexiados que non hai nada. E Pablo Veiga parando o ataque do seu equipo. Sí, nas últimas dúas transicións, dúas perdas, non? Ora unha falta en ataque de Marcos, anterior pérdida de balón na recepción de Pablo. Estuvo, a verdad, moi inteligente Pablo, alongando ahora este ataque posicional. Ven de novo Pablo Veiga, buscando desequilibrar con Julián García. Pablo con espacio, habilitando o balón a Marelle, non consigue cazalo a Marelle. Boas mans defensivas por parte de Hugo Costa. Ben Sergio, o balón que non consigue conectar co seu pivote. Aí vai a poñer un pouquiño de calma Iván Tabas. Lle dou tempo a facer os trocos na defensa ao Calvo Xiria, pois como Esteban agora colle o 6-0 do centro. Ataque de novo para o equipo de Lugo. Buscaba aí esa penetración Esteban e vai a sacar os 2 minutos. Xa o sabía, antes de que yo dixeran, xa estaba marchando Esteban Puñal. Unha mágoa froito de non poder facer ese cambio, non? A veces a estrutura defensiva non funciona como debería, o xogador está un pouquiño máis incómodo que no seu posto natural e se provocan este tipo de exclusións. Van os 7 metros de Esteban, para onde Darío, recolle receite Esteban e o gol de Esteban. Vaya para onde Darío. Bueno, unha pena non estar aí o rexeite foi as mans, bueno, son cousas que hai que loitar, estaban aí preto, pero moi ben neste caso Esteban. Imos a escoitar o tempo morto solicitado por Brais Puñal. Esteban excluído, non? Pablo e Alex, vale. Vai salir Pombo na dereita hasta que recuperemos. Tíos, van 2 rechaces que non collemos, cuestión de tensión, vale? E despois, aquí en defensa, non superaron os centrales, estamos facendo axuda, estamos sobreaxudando sin necesidade, entón cada un co seu oponente, vale? En ataque ahora pendientes a vir ao repliegue, rápido para que salga o porteiro, pero, hostia, cuestión de tensión e de saber o que queremos xogar, sabendo que eles xogan, vamos, hostia, vamos a xogar, va, 1, 2, 3, tira!
Hay asustes de Brais, sobre todo no tema defensivo. É certo que están sacando en exceso esas penetracións no centro o equipo do CP Lucense. Sí, moitos 7 metros, esas sobresaxudas das que fala Brais. Bueno, creo que foi máis un pouco porque manter que un tempo morto que porque o equipo manteña a calma, organizar de novos cambios, que vemos como volven a entrar Chema e Ángel Viña neste lado esquerdo, Pombo que fai a súa primeira aparición na final a 4, bueno, é importante para o equipo estes últimos 8 minutos manter a calma para poder seguir por diante no marcador. Pues aquí estou mirando o resultado final desa eliminatoria da ida de Porriño, pois empate a 29. Aparte con gol do Porriño para empatar o partido a falta dun segundo. Así que a mellor das sortes para Porriño na viaxe a Islandia. 19, centrados aquí xa en Tui. Hay Ángel Viña, Pablo Veiga, amagando. Ben Pombo, dentro do lado dereito Pablo Veiga, buscando ese 2 para 2 co Capi, insistindo unha e outra vez. Ben Pablo, atopou o oco, pero vai a haber golpe franco con aviso de pasivo por parte das colexiadas. Pablo Veiga novamente vai a buscar un contra un sobre Amir. Venga, defensa agora de Hugo Moreno. Quedoulle o balón a Enol, ven correndo Sergio Ríos. Balón para Iván Vila. E falta en ataque maravillosa que lle sacou Pombo. Pombo, un xogador con moitísima experiencia, verdad que sempre comentabas antes, non? Estes xogadores de unha experiencia como a Pombo, como a Julián, un equipo moi novo sempre son necesarios. Novo ataque para o equipo de Bergantiños, tratando de poñer máis 2 no electrónico. Atacando novamente Pablo dende o centro. Ángel Viña no lado esquerdo. Pablo tratando de zafarse de Amir. Ángel Viña quería buscarlo. Está atacando con un xogador máis nesta inferioridade. O equipo de Siria. Ángel, lanzamento. A chapa foi de Hugo, tocou Enol, pero entrou o gol de Ángel Viña. O gol en un bo momento. Esos goles que ao fío do pasivo que suman gol e medio prácticamente. Sí, Ángel que ten que ter ese desparpajo, non? É un xogador con un bo lanzamento exterior, deses xogadores que bueno, pois que temos poucos e debería ter un pouquinho máis de desparpajo e soltarse aí ben nese tipo de lanzamento. Golazo de Sergio Ríos. Oh. Vaya languetazo que acaba de sacar Sergio. Impresionante, nada puido facer Darío aí. Increíble. Bueno, minutos de descanso ahora para Pablo Veiga. Pombo é o que vai a organizar o ataque, ainda que ahora está no lateral dereito. Esteban Puñal dende o centro sacando a Julián. Pombo, Ángel Viña, ben recibido arriba por Amir. Novamente Pombo, Ángel Viña, superioridade de gañada, vai Esteban. O erro no lanzamento de Esteban. Viña xa todo o carreiro ben gañado, a superioridade de gañada, pero errou diante de Nol. Aí está Hugo Moreno, balón a esquina. Vai a domar o balón aí outro Hugo. Vai iniciar de novo ataque o equipo do CP Lucense. Ainda que quen solicita agora o tempo morto vai a ser o adestrador do Millaben CP Lucense. O que imos a escoitar agora mesmo. Vale, me vienes tú a atacar. Si no puedes cambiar, te quedas en centro. ¿Dónde estás? Esteban, entra por Iván. Vale, desde ya. Amir, cuando subimos transición, me cortas siempre. Vale, pero aguanta y corta. Si me cortas desde el principio, no puedo jugar contigo. Estás de espaldas a balón. José, dale. Esteban, entras. Jugamos. Fuera Amir. Vale, no juegues aquí. Juega aquí y este tío a jugar el 2 para 2, a partir del 2 para 2 generamos. Vale, con bloqueo aquí, Amir. Vale, juegas aquí y juegas aquí, vale. Esteban. Vale, vamos, tío, hostia. 5 minutos a morir, tío. 5 minutos, hostia, va.
5 más, seguimos, seriedad. 1, 2, 3, ¡Lucense! Aí as verbas de Samu e de Seijas para tratar de afinar un chisquiño máis, sobre todo o ataque do Millavence Pelucense, porque en defensa a verdade que está moi fino, esa parte do que está non defendendo, está Enol detrás sacando, co cual pouquiñas puntualizacións para poder seguir metidos no partido e que ninguén se vaya. E preparar unha acción cerrada, non? Desde ese inicio 2 contra 2 que queren iniciar aí con Esteban. E, bueno, a partir de aí intentar xerar. Pues como Brais tamén fixo o cambio defensivo, volvió a meter a Julián López, que lle dá moitísima estabilidade ahora dos uns contra uns. Aí o erro ahora de Sergio Ríos nese pase. Balón que se vai pola lateral. E ven Ángel Viña con espacio. Pombo buscando a penetración entre 1 e 2. Volve a tocar Enol, pero vai a haber 7 metros. Moi ben Pombo nesa penetración, boa transición, a segunda oleada importante, xa que Lucense estaba a defender moi ben nesa defensa posicional, e o equipo puido aproveitalo xenial. Vai Pablo Veiga na liña de 7 metros novamente. Cambio de porta, pero outro gol de Pablo Viña. É o terceiro dende a liña de 7 metros para Pablo Veiga. Hugo Moreno con Esteban. Vai a haber outra perda de balón para o Millavence Pelucense. Oportunidade de Osiria para poñer a máis 3 no marcador, que é a maior distancia que varía no que vai de partido. Pombo buscando cara fora. Ven aí a falta de Hugo Costa. Iniciando de novo ataque o equipo de Bergantiños. Vai a coller o centro de mandos Pombo agora. Ángel Viña. Ataque importante, canto menos a falta de 3 minutos, 2 arriba o Calvo Siria. Ven Ángel con espacio, lanzamento, volve a chapalo Hugo Moreno e leva unhas cantas xa. Grandísima defensa de Hugo Moreno. Ven Esteban novamente, pedindo aclarado, no 1 contra 1, Esteban buscando ese lanzamento. Ven a defensa agora de Chema. E vai sacar, vai a poñer de novo o balón en movimento a Mir. José Esteban e Hugo Moreno nesa primeira línea do Millavence Pelucense. Atacando ben José e Esteban. En a circulación un poquinho que lle pedía tamén o adestrador a Amir. Circulación de pivote, Chema ten solo o lado dereito, pero non optou por cambiar yo Ángel Vila, e o gol de Ángel. De Ángel Viña, novo gol para o Siria B. Chema, que é un xogador que físicamente envidiable, non? Empezou a xogar a balonmán fai 4 anos. Pois... Segunda final a 4 para el. Outros xogamos moitísimos máis anos e non podíamos decir o mesmo. Non demos, dou fe. Eu tamén fun dos que empezou tarde, pero non me dou tempo a coller estas lides. Vai José buscándose 2 para 2 con Amir. Ven a defensa de novo de Ángel Viña. Iniciando ataque de novo, equipo que viste de negro. 28 minutos 40 segundos superados. Hugo Moreno con espacio, levántase Hugo, superando a Darío. Gran primeira metade de Hugo Moreno, o sea, na liña defensiva está moi ben, agora tomando a responsabilidade ofensiva. Ben buscaba esa superioridade de Pombo, unha vez que estaba desdoblado Chema aí entre 1 e 2, para tratar de levarlle a superioridade case cara ao lado de Alex Puñal. Pombo de novo dende o centro, operando para un novo ataque do Siria. 13-11 no electrónico, derradeiro minuto xa deste primeiro acto. Ángel Viña, levántase, outra parada de Enol. Está moi ben traballado aí esa colaboración de defensa porteiro, porque Enol foi con todo ese lado, de feito hasta foi co pé solo, porque Hugo Moreno estaba ocupando todo Paulongo. Pero non poder axustar quizás ese lanzamento un poquinho máis, pero creo que a selección de lanzamento neste caso foi boa por parte de Ángel, pero creo que Enol, pois, bueno, está moi ben. O gol de Amir, xogando moi ben tal e como lle pedía o seu adestrador, eses cortes de balón
que agantara un pouquiño máis, que non fora tan rápido, porque senón non era sorpresivo. Este sí que é sorpresivo, gol de Pombo, maravilloso en apoio. Pombo tirando de galóns, de veteranía, bueno, o sea, importante ademais o gol para irse máis 2 ao descanso. Bueno, creo que nesta primeira metade Fenol é un dos claros protagonistas. Sin dúbida, Fenol é o que está levando a parte protagonista, o que está facendo tamén que o seu equipo siga manténdose aí no electrónico, xunto cos goles de Hugo Moreno, lateral esquerdo do Millavence Pelucense, pero a igualdade é atónica, seguramente na segunda parte que este máis afinado na defensa, probablemente máis que no ataque, sexa quen poida levar o gate a auga. Pois con ese Calvo Siria B14, Millavence Pelucense 12, chegamos ao descanso e nós tomamos uns minutiños de descanso mentras mirades as mellores repeticións deste primeiro acto. Hasta agora. A celebrar o sorteo.
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day. Recuperando posición aquí en la cabina de comentaristas no Municipal de Tui para vivir a segunda parte de esta primera semifinal masculina, de esta segunda autonómica aquí da Federación Galega en esta Final Four que se está disputando a derradeira xa da tempada aquí en Tui, co Calvo Siria B14, Milla vence Pelucense 12. De momento moitísima igualdade nos dous equipos, esa diferencia máxima que chegou a ser de 3 goles, pero nada máis que nunha posesión do Calvo Siria B. Esa situándose os xogadores novamente en cada un dos seus lugares no 40-20 para a disputa deste partido. Está o balón en movimento por parte do Calvo Siria B. Atacando o equipo verde. Aí vai buscando esa primeira posesión, ese primeiro lanzamento. Pablo amagando con lanzamento. Fantástica outra vez a defensa de Hugo, que está sendo un auténtico pesadelo con eses blocaxes defensivos. Ven Hugo Moreno novamente, que ben habilitou aí a defensa. Circulación e a parada agora que foi de Samu Soneira. Fantástica e buscándose de novo Siria. Pablo, ven agora de novo a defensa por parte de José. E acción de novo para o equipo do Siria. Bueno, pois empezou esta segunda parte, empezou igual que a primeira, non? Destacar a labor dos porteiros.
e creo que van a ser fundamentais co resultado final. Vai Pablo novamente buscando aí cara ao seu capi a Julián López, pero ven a defensa de novo de Hugo Moreno e de Marcos Álvarez. Ven novamente Esteban. Balón o lanzamento asustadísimo, golazo agora de Julián García. Terceiro gol para él. Ven atacando Esteban novamente. Pasos decretan os colexiadas nesa acción de Esteban e balón de novo para Calvo Siria. Tratando de poñer o máis 4 no electrónico do Municipal de Tui. Atacando de nuevo equipo de verde, o equipo de Bergantiños. Pablo sacando Capi, la línea de 6 metros, apoyándose. Ven Esteban buscando 2 para 2. Esteban con potencia, golazo de Esteban. Esteban que como teña o mínimo espacio, vai aproveitar ese 1 contra 1. A ter que estar aí moi pechado sobre él. Hugo Moreno buscando 1 contra 1. Ven agora a defensa de Esteban Puñal sobre Hugo. Producen os cambios no equipo lucense. Hugo Moreno, Esteban e José na primeira línea, insistindo neses 3 continuamente. Buscando novamente aí José, lanzamento, outra parada de Samu Soneira. Samu, outro que tamén dos que estirou, Sí, un rapaz que exerciu tamén moito a nivel deportivo, non? E viña veu dende Camariñas na idade de cadete, bueno, a verdade que entre coñecer os novos compañeiros, esa idade moi temprá, non? Que pois ora xa é un xogador moito máis suelto, en dinámica de primeira plantilla, bueno, pois a verdade que un gran rapaz. Atacando Calvo Siria B, con máis 4 no electrónico, tratando de poñer máis 5. Atacando moi ben Pablo Veiga, querendo habilitar o seu capi. Ven a defensa agora do CP Lucense, quere correr. Ven Esteban, traes ese balón que se escapou a José Esteban novamente, non contra un, buscando a penetración. O lanzamento non vai a valer ese gol. Pero como foi capaz de, a centímetros do chan, sacar ese lanzamento e superar a Samu. Viendo de novo o balón en movimento Enrique. Esteban, que ven de xogar en categorías baixas sempre co Teucro, se mal non recordo, xogou un ano en Primeira Nacional en Lavadores, pode ser? Creo que sí, creo que si non me equivoco que foi en Lavadores. Creo que xa formou os seus estudios en Lugo e está a xogar ali. José, atopando a Enrique, vai a forzar os 7 metros nesa defensa de Samu Veiga. Vai a ser o capi Sergio Ríos que se dispoña no lanzamento de 7 metros do CP Lucense. Vai, golazo sin aderezos de Sergio Ríos. A batuta de Esteban, pero igual de ben que Esteban. 16-13. Iniciando de novo ataque posicional o equipo de verde, o equipo de Siria B. Pablo Veiga sigue dende o centro, administrando esforzos, tamén ofrecer tamén ese cambio ataque-defensa, e lle permite chegar un poquinho máis fresco ao ataque. Ben Pablo Veiga levando a superioridade cara ao lado dereito, vai a atrever no lanzamento, o balón o Pau, e vai a ser balón de novo para CP Lucense. A pena, outro balón aberto, ben xogado por parte do Siria, a ver si Fernando encontra esa dinámica para poder meter algún gol dentro do extremo dereito. Ben Sergio, querendo habilitar a esquina. A ver, golpe franco. De novo a prol do Milla ben CP Lucense en busca dese número, gol número 14. Que chegue un poquinho máis ao Calvo Siria B. Sergio Ríos, Hugo Moreno. Produce aí a permuta de postos. Ben Sergio Ríos, cara fora, apoiándose no seu compañeiro en Hugo Costa, buscando ese lanzamento. A ver, golpe franco, non vale ese gol, non lle dan validez. E ataque de novo para o equipo de negro. Hugo Moreno. Sergio Ríos. Balón ao lado dereito. Aí está José. Minutos de descanso para Esteban agora nesa primeira línea do Villavén CP Lucense. Hai aviso de pasivo.
Enrique, Sergio, lanzamento outra vez. Vaya languetazo de Sergio Ríos. Lanzamento de cadeira. Madre mía. Si outro creo que foi mellor en execución, pero este non ten nada que envidiar. No, ni moito menos. Aparte, a distancia foi brutal. E sorprendeu incluso a Samu Soneira nese lanzamento. Atacando de novo de dereita a esquerda Siria. Pablo. Ese lanzamento. Ven a defensa de Marcos Álvarez. Aí no centro do 6-0. No Milla vence Pelucense. Esteban Puñal. Ven Pablo nuevamente buscando acción. Karaseuka Piobo. Pivote sacando gol. E vai a sacar os 2 minutos. Fantástica acción de Julián. Como foi quen de xenerar, gañar e manter o espacio ante a intensidade de defensa do Millavence Pelucense. Moi ben a repetición. Está como ese agarrón por detrás que lle xenerou a exclusión. Aí temos a José. Fantástica acción de Julián. Accións perigosas. Os pivotes sempre son os xogadores que máis sofren neste deporte, non? Pero bueno, moi ben Julián. A ver se agora Fito tense que retirar. Sale Marcos Amarelle nese defensor segundo. Xogadores moi fortes. Bueno, non sei se a defensa ahora en superioridade é capaz de recuperar algún balón. E volve Esteban, como non, para intentar facer dano no 6-0 do Siria. Jugando sin pivote agora o equipo. Sergio Ríos querendo iniciar cara fora. Hugo Moreno, balón para Esteban nuevamente. Nico. Saindo dende o extremo esquerdo. Sergio Ríos querendo levar cara ao lado dereito. Superioridade. Ven aí a defensa do equipo de Bergantiños. Acción defensiva de Marcos Amarille. Ven Esteban, un contra un, reviravolta de Esteban, golazo de Esteban. E unha defensa 6-0 en superioridade que debería de obrigar aos atacantes a ir hacia o centro, onde Samuel e Julián teñen moita envergadura e aproveitar esa situación de blocaxe ca portería. E bueno, a verdade que Esteban demostra así a súa calidade. É un gran gol. Aparte ten unha finta, unha reviravolta, unha velocidade brutal, e sendo capaz de equilibrarse despois. Que ven agora a acción do outro Esteban, de Esteban Puñal, que lle vai a sacar a exclusión precisamente a Esteban Carballido. Bonito duelo, non? Si antes era Esteban Carballido que conseguiría superar a Puñal, agora nese duelo pois a réplica. Novo gol de Pablo Veiga. Quinto gol para él, cuarto xa dende a liña de 7 metros. Agora vai a estar un ratiño, creo que casi un minuto todavía. Non, menos, ahora medio minutiño se recupera o Millavence Pelucense, o primeiro dos excluídos. Sergio Ríos cambiando ritmo, indo cara fora, buscando un imposible. Creo que aí hasta hai un erro por parte de Esteban Puñal en xenerarlle esa falta a un xogador que a esa velocidade cara fora. Sí, debería acompañar, non? O que pasa é que este xogo límite, onde non queres encaixar gol e ven de cometer un erro na defensa anterior, pois moitas veces provoca esa situación de golpe franco, non? O xogador sempre prefere asegurar. Vai a haber golpe franco. Sigue a posesión para o equipo de Millavence Pelucense. Vai a recuperar o primeiro dos xogadores A. Aí está. Entra a pista José. Costa. Ollo con Sergio. Sí, Sergio que estaba preparado para engatillar outra vez, Contraataque. Venga, contra fantástica. O gol que consigue o Calvo Siria B. O gol de Chema. Uniendo o 19-15 no electrónico. Importante aproveitar esta situación de superioridade numérica neste xa minuto 40 de partido. Atacando, cambiando pezas. Ahora está Iván nuevamente no centro. Sergio Ríos buscando ahí ese un contra un. Iván nuevamente con José. Sergio Capi recibiendo. Vaya a buscar esa acción. Nuevamente de un contra un. Recordamos que está o Millavence Pelucense con un menos. O xogador de José. ¡Qué golazo de José! En esta situación de inferioridad de Esteban Puñal, recibiendo
Julián. Balón para Pablo. Volveu o balón a Chema, que viña de estar desdoblado. Gol de Chema Negreira. Moi ben esa situación, terceira oleada, non? Xogaron o contragol con Chema, esa situación de saque rápido e a volta xa unha xogada típica de terceira oleada, esa volta do extremo para xogar aí, aproveitando tamén pois esa inferioridade defensiva. Ben Iván no 2-2, ben a defensa fantástica de Esteban Puñal, forzando ya falta en ataque. Balón para o Calvo Siria B, balón a esquina, Chema non se atreve no lanzamento, Pablo decide parar o ataque. E ataque posicional, cambio agora na defensa do Millavence Pelucense 5-1. Temos aí agora con Iván Taboas no avanzado. Pablo, Esteban cara fora, Esteban, lanzamento un tanto precipitado. Esa potencia que ten Esteban, que a veces controla Costa, Costa, esa orientación, non, que él sabe que necesita para meter gol desde o lado dereito. Buscaba engatillar de novo Sergio, ben Chema, que ben chegou, repliegue agora do defensor do Millavén, José. Vai a poñer o balón en xogo dende o Curruncho, xa o puso aí Chema. E ataque posicional de novo para o equipo de Bergantiños, tratando de poñer de novo máis 5. Pablo Veiga, Julián y Esteban nesa primeira línea. Volve o Capi Julián López ao pivote, xa vemos que está recuperado. Pablo a esquina, balón no extremo, erro no lanzamento agora de Chema, que non atopou o arco. A porta defendida por Cristóbal. 20-16. Ataque de novo do Millavence Pelucense, tratando de reducir a distancia. Enrique saliendo no auxilio da primeira línea. En Sergio Ríos con Iván Taboas. Sergio con espacio. Balón para José. Está moi profunda aí a defensa do Siria. E o erro no lanzamento de José novamente. En Pablo non é quen de domar ese balón. Queda ya Esteban. E ven o ataque posicional do Calvo Siria B. Están os equipos moi seguros, non, de xogar esas transicións. Son as poucas veces que se apretan esa segunda e terceira oleada. Balón a esquina, Chema. E o balón fora. Esa segunda que ten Chema, que se lleva aí fora directamente. Solicitando tempo morto novamente o adestrador do Millavence Pelucense. Imos a escoitar a Samu de arriba. Ataque. Muevo más balón, que no me llegue a contacto y no pueda soltarlo, que tenga más continuidad. Vale, siempre, de un lado otro. Cuando obtengo separación entre 3-2 sobre todo, gracias a que te mueves para el lado y cortas para bloquear, vale, ahí ya puedo al 1 para 1. Sí, exteriores, extremos, pasito para poder apoyar, los que estéis, vale, siempre, en defensa. Cerrad sobre un lado y no permitáis el lanzamiento, vale, van a meterla. Y no permitáis lanzamiento de extremo, ir rápido allí, perseguido en bloque en el centro, vale, tío, dale acá. Marcos, sales, te quedas. Moreno, Ríos, Esteban, vale. Mejores caras, Es momento de apretar. Así que Venga, 1, 2, 3. Bo tempo morto por parte do adestrador de Lugo. Creo que empezou con 6-0, fixo un cambio defensivo a 5-1 e ainda así viu que o seu equipo estaba a sufrir e, bueno, que creo que o tempo morto estaba moi ben solicitado e agora volver a intentar engancharse ao encontro. 20-16. A ver se consigue, como ven, indicas aí, Dubra, volver a engancharse o equipo lucense. Esteban volta a pista, buscando aí o cruce para Sergio Ríos, superioridade de cara ao lado esquerdo, non quiso arriesgar aí Esteban entre 1 e 2. Balón de Hugo, Sergio que ben conectou co seu pivote, a parada de Samu. A parada de Samu Soneira.
E ataque de novo para o equipo de Siria. Pablo quería buscar aí o Capi. Ven a defensa agora de Esteban sobre Pablo. Vaya a iniciar de novo. Pombo dende o centro, sacando a Chema. Pablo con espacio, recibiendo Julián a parada de Cristóbal. A parada de Cristóbal e o lanzamento de Julián. A localización de lanzamento non foi a máis adecuada, pero a selección volve a ser boa. Hugo Moreno, golazo de Hugo Moreno. Quinto gol de Hugo, pedindo a parroquia lucense unha exclusión nesa acción. De que tenemos curiosidades que non. Vai Julián outra vez. Que parada de Cristóbal. Vaya dúas paradas lle sacou a Julián. Porteros de Lugo que creo que son os protagonistas do encontro, que o Siria non se está a marchar no marcador gracias a esas intervencións, e o equipo ten que saber afrontar tamén ese tipo de situacións, non? Terceira parada de Cristóbal a lanzamento de Julián. 3 seguidas que lle acaba de sacar Cristóbal a Julián. Hai que ser fortes mentalmente ante situacións de porteiros. Ven Esteban, reviravolta de novo de Esteban. Vai a haber golpe franco, xa estaba habilitando a liña de pase a Mir. Pero indicando Esteban, nova xogada. Pide a Mir que saia da liña de 6 metros para iniciar o ataque. Aí está Mir en auxilio da primeira liña. Hugo con espacio buscándose 2 para 2. Zafouse Hugo, buscaba lanzamento diante de Samu Veiga. Recupérase Hugo e vai a ver 2 minutos para o defensor do Calvo Siria. Sí, estaba paralelo a liña de 6 metros, non estaba ben orientado hacia o xogador, había moito espacio, debería de adiantar un pouco máis ese pé dereito hacia o xogador e ser máis forte nese 1 contra 1. Esteban, Sergio, vai a buscar a superioridade agora Esteban. Aí está, cara ao lado dereito, Hugo. Pase polas costas cara ao seu compañeiro Hugo Costa. Amir preparado, recibiendo Hugo Moreno. Esteban. La acción de Esteban sobre Sergio Ríos. Cortando a Amir, que ven Sergio aí nesa finta. O gol de Sergio. O quinto gol do Capi do CP Lucense. Teniendo 20-18. Momento de superioridade numérica para Lugo. Esperemos este ataque do Calvo Siria para ver si consigue manter a renda do marcador. Pombo dentro do centro, sacando a Capi con espacio, lanzamento, outra parada de Cristóbal. Cuarta parada de Cristóbal. Un pouco precipitado ese ataque posicional. Sergio buscando a penetración, atopouse co seu compañeiro, cortando. E foi o que inhabilitou o ataque do CP Lucense. Vai a poñer de novo a Miro, balón en movimento. Desdóblase Roberto dende o extremo esquerdo. Esteban con Hugo Moreno, escapou o balón a Hugo. E aí quen consigue a posesión é Chema. Balón para o Calvo Siria B. Aí está Julián con balón en bote. Valeira aporta ao equipo de Brais Puñal. Cambio defensivo ahora no CP Lucense. Mismo preinicio para o Calvo Siria. En Pombo, balón a Esteban. Vai a haber 7 metros nesa acción. A penetración de Esteban por defensa interior aí de Sergio Ríos, que lle quería sacar o golpe, a falta en ataque. E lle dixen na primeira metade, non? Son situacións onde a escolexada de fondo sempre é a que está mellor situada, que ve mellor esas accións. Vai Pablo amagando a primeira, superando a Cristóbal. Sexto gol de Pablo, 5 de 5 que leva dende a liña de 7 metros, todo un seguro. Aí Pablo Veiga. Comentaba que os lanzamentos de 7 metros son importantes, non? Este tipo de finais que non hai marxe ao error. Pablo está se amosar moi fiable. Sergio Ríos, Esteban tratando de domar o balón, levántase Esteban buscando ese lanzamento precipitado, petou con Samu Veiga e balón de novo para o Calvo Siria B.
Julián habilitando a Pombo. Julián García vai a poñer un pouquiño de calma e vai a iniciar o ataque. Novamente Pombo dende a central de mandos de Carballo. Pombo sacando ao seu compañeiro no extremo dereito, Alex. Buscando Julián. Esteban Puñal con espacio, superando a Cristóbal. Agora sí. O gol de Esteban Puñal. E aí deu un contra un desde a parte central. El ten unha mellor orientación e moito máis fiable no lanzamento. Ataque de novo que ben recibiu Enrique a unha man. Esa asistencia do seu compañeiro. Hai cousas que non se poden desperdiciar. O gol de Enrique Rodríguez. Poñendo 22-19. A distancia sigue aí 3-4, 3-4, pero non é capaz o CP Lucense de enganchar dúas accións seguidas boas, a pesar das paradas que está facendo agora mismo Cristóbal García, que leva 5 minutos moi entonado. Pombo, iniciando. Vai haber cartón amarelo para o banco de Villavén CP Lucense, que protestaba esa acción. Que o balón superara a liña lateral. Julián dende o centro, Esteban Puñal. Vai a sacar o Capia, Juli. Ven Julián novamente con Esteban. Vai a buscar a 2 para 2, Esteban con espacio. Vaya finta de Esteban a 2 pés. E o golazo de Esteban Puñal. Impresionante, calquera do Esteban de Lugo, Esteban de Xiria, esa capacidade de un contra un, a verdade que é realmente espectacular. Puño arriba na man esquerda de Iván Taboas para unha novo ataque do Villavén CP Lucense. Ben Sergio Ríos levantándose, balón a esquina, non ten espacio Hugo Costa para o lanzamento. José, lanzamento de José, a parada do porteiro de Xiria, escúrrese o balón aí a Roberto. Llegou a parada de Samu Soneira. Terceira parada para o porteiro de Xiria, Julián García con espacio, vai a buscar esa penetración. Ven a defensa agora de Amir. E quen solicita o tempo morto agora é o adestrador do Calvo Xiria B. Imos a escoitar a Brais. Centro, Julián, Marcos Amarelle, no segundo, vale, que fai o cambio ataque defensa, Marcos, vale. No, Marcos ao pivote, perdón, fai cambio. Marcos ao pivote, que fai cambio ataque defensa deste, vale. E agora vamos xogar en ataque. O pivote aquí, vale. Buscamos un cruce central, lateral. Cando veña a bola para este lateral, atoparonse unhas chaves na finca do colexio, unhas chaves dun coche ao lado dun coche vermello con matrícula 24335KYB. Repito, matrícula 24. Si alguén as bota en falta, por favor, teñenas na cantina do pabillón. Pois, tempo morto que Brais solicita para facer algún cambio e, bueno, pois con esa diferencia de máis 4 intentar cerrar algunha acción de xogo de ataque posicional que alargue esa diferencia ao máis 5. Veremos se lle sale ben. Ahora ataque importante, xa con menos de 10 minutos, que pode ser capital. Sube arriba Sergio Ríos, esa defensa 5-1, pidiendo un poquinho máis de intensidade desde o banco do CP Lucense. Pombo, Esteban, Julián con espacio, vai a buscar a penetración. Julián, agora sí supera a Cristóbal. E o gol de Julián García. Cuarto gol, ven Sergio Ríos con potencia, balón cara ao lado contrario. Vai a ver 2 minutos, aí por agarrón indican de Esteban Puñal. E a segunda exclusión xa para Esteban. Situacións límite, últimos 10 minutos, nadie quere encaixar gol. Os dous equipos van a ir con unha intensidade alta nas súas accións. Sergio Ríos e Iván dende o centro.
buscando, ahí está, superioridad de cada esquina. Y o balón que bica rede en ese lanzamento de Roberto Cuiñas dentro extremo. Sangre fría en este momento de partido, aunque su equipo necesita un gol. Esas como di Charlie habitualmente, que son las que non é o momento de lanzar, pero sangue moi fría porque como definiu. Vai Pablo, buscando a penetración, Pablo, superando a Cristóbal. Otro gol de Pablo Veiga, séptimo gol de Pablo. Sergio Ríos recibiendo balón que ven a penetración, a finta 1 contra 1 e o gol de Sergio Ríos. Sexto gol do Capi do CP Millavén. Intercambio de goles ahora neste momento, que pois, con esa inferioridade numérica do Calvo Xiria, pois, favorece os intereses do conxunto verdinegro. Pablo Veiga, portería baleira por parte do equipo do Xiria, igualando as forzas neste ataque. Ben Pombo con espacio, Pablo Veiga, balón a esquina, vais a atrever no lanzamento, Alex, a parada de Cristóbal novamente. Quinta parada de Cristóbal. Foron 7 de Nol na primeira parte, leva 5 Cristóbal. Sergio Ríos, penetración, buscando a Iván, o gol de Iván Tabas. Xogando moi rápido agora o Millavense Pelucense esta superioridade, tratando de sacar ventaja, tratar de conseguir un bo parcial nestes 2 minutos que lle quedan. E esa defensa avanzada, 7 minutos por encontro, máis 3 arriba para o Xiria. Ataque con moita calma. Ben Pombo, balón para Pablo que pedía máis atrás o balón. Pide unha axuda a Pablo, levántase Julián, Pablo Veiga. Vais a quedar aí o balón para forzar un golpe franco. E vai a haber aviso de pasivo, todavía non. Atacando, vai Pablo Veiga. No 1 contra 1, que ben se zafou a parada de Cristóbal, como deixou aí o pé Cristóbal. Sexta parada de Cristóbal García, que lle está dando folgos ao seu equipo. Balón a esquina, vais a atrever no lanzamento, Roberto. Outra vez a vaselina, pero desta vez petou no Paulo Ungueiro. Erro aí ahora na salida de Pombo. Quedoulle balón a Iván Tabas. Balóns importantes, máis 3 arriba. Podría haber feito un ataque posicional igual de longo co anterior, que está facendo moi ben o equipo. E bueno, ahora hai que recuperar a bola en defensa, olvidarse xa desa acción e a seguir. Ben Sergio Ríos, buscaba aí ese bloqueo de Enrique. Non atopou Sergio Ríos novamente. Balón por ben, Sergio que está fundido, está xa buscando moito contacto. Igual precisa un cambio que salte a mellor Esteban a pista novamente. Moi habilitou José, pero estaba dentro Enrique. Pablo Veiga. Pablo de novo. Aire. Pablo de novo que para a transición do seu equipo, creo que o está a facer genial, manexando ben ese tempo de partido. Volve Brais ao extremo dereito. E Samuel que ten os seus primeiros minutos de ataque no ataque posicional. Minutos, xente de refresco tamén no Xiria. Lanzamento de Julián, balón o Pau. Está tendo sorte Julián García nos lanzamentos. Ven a selección, pero topou agora co Pau. Sergio Ríos, habilitando o seu compañeiro Enrique. Non é quen de domar o balón. Ben Samu sacando a contra para Brais, que ben chegou. Iván Tabas no repliegue. Bola extra para o CP Lucense para tratar de poñer o gol número 23 no electrónico. Estas son as partes que comentamos ao inicio do encontro, ¿no? Donde os xogadores teñen que crecer a nivel competitivo. Momento decisivo de partido, unha semifinal, final a 4 en xogo, e necesitan ter esa templanza ou executar mellores espaces ou saber cando se teñen que parar. É verdad que son momentos preciosos de ver por parte do aficionado. Aviso de pasivo, ben Iván Tabas na penetración, superando a Samu Soneira. Segundo gol de Iván Tabas. E sigo 25-23, máis 2, poñéndose, apretando todavía máis o electrónico. Desfibriladores preparados ya aquí no pabillón de Tui, apretándose pouquiño a pouco o marcador. Ben Julián, Pablo buscando ese 2 para 2. Julián novamente, reviravolta de Julián, vai a haber golpe franco
E xa o ataque está no fío do pasivo. Momento de mopa. Momento tamén no que tiran un pouquiño de aire os xogadores. Este ataque con pouquiño máis de 4 minutos que pode ser non capital nin decisivo, pero moi importante para os intereses do Calvo Xiria B, porque de rematar en gol a distancia pasa a ser de 3, pero un erro ou un non gol é unha posesión para Lucense importantísima. Sobre todo polo momento mental, non, do partido. Buscaba aí Esteban esa penetración, ven a defensa de Lugo, aviso de pasivo, ven Julián, levántase, moi por enriba do arco de Cristóbal. Pide o balón Hugo Moreno, buscando seu compañeiro Capi, a Ríos. Nico en axuda. Hugo Moreno vai a poñer en calma. Ataque para o Millavence Pelucense para tratar de recurtar a un gol. Ven Sergio Ríos, levantándose, atopando seu compañeiro no pivote. A parada fundamental agora de Samu Soneira. Darío Galviño fixo toco, Brais antes. Sí, temos a Darío agora na pista de novo. Momento que decías ti ao principio desta segunda metade, que o partido vai se xogar en defensa, non? Que van a ser fundamentais ahora neste tramo final. Iván Tabas, Sergio Ríos, ninguén se quere atrever a fallar, O lanzamento de Sergio Ríos. E o erro no lanzamento de Sergio. El balón para Siria cando restan 3 minutos. Julián dende o centro. Pablo no lateral esquerdo, Esteban no lateral dereito para este ataque do equipo de Carballo. Samu recibindo. Esteban, Pablo sale do centro. Balón de Esteban. Pablo levando a superioridade de cada lado de Chema. E vai o lanzamento e o gol do Calvo Xiria B, que vai a ser importantísimo este gol de Chema. Importantísimo para o equipo, importantísimo para ele, que levaba 2 erros seguidos dentro do extremo. E outro languetazo de sempre. Languetazo de Sergio Ríos. Terceiro caderazo do encontro de Sergio. Ese lanzamento de abaixo arriba, impresionante. Ademais hai cunha potencia que cando atopan os porteiros en riba, tempo de reacción é mínimo. Ataque de novo do equipo de verde, do equipo do Calvo Xiria B. Julián, defensa profunda agora de Hugo Moreno sobre Pablo. Aviso de pasivo novamente, vai Pablo buscando esa penetración, buscando unha falta para rascar uns segundiños nesa acción. Samu, quen solicita de novo tempo morto agora vai a ser outra vez Brais Puñal para poñer un pouquiño de calma e xogar esta acción sobre todo de pasivo, tratando de sacar rédito co 26-24 e escoitamos aí a Brais, o adestrador do Calvo Xiria B. Julián, en el central de Nico, dice desde el principio, hostia. Vale, ahora jugamos una permuta para Esteban y el pivote se va a quedar en el 3-3, lo va a deslizar. Vale, Esteban, vas a buscar a este central en la salida. Vale, el otro jugador, el que se viene al lateral derecho, aquí abiertos. Quedan 4 pases, si no hay nada, salimos. Vale, nos queda un último pase para que el lateral izquierdo vaya fuerte al centro. Para no hacer falta porque lo vamos a romper aquí. ¡Vamos! ¡Vamos, ¡vamos! 1, 2, 3, gira. Tirando de pizarra Brais para esos 3 pases que lle restan a 4 pases, perdón, si non me trabuco, que lle restan a este ataque do Calvo Xiria B. E acción para xogar un para Esteban, que nas últimas 2 accións conseguiu 2 goles e vese que é o xogador que vai a ter que tomar a responsabilidade final, non? Pero bueno, como sabemos, os adestradores moitas veces preparan esas accións e ao final é o talento dos xogadores o que sae a relucir a pizarra. Sí, outras veces é o adestrador contrario, que ti contas de sacar un 6-0 e de repente cambian un 3-3, a pizarra hai que borrarla totalmente. Poniendo balón en movimiento. Ahí está el ataque. Esa permuta Julián con penetración. Erro de Julián nuevamente. Está acertado ahí Julián. Vaya a poner balón en movimiento Cristóbal. Ao tempo crono parado. Ten que ser en defensa. Se o Calvo Xiria quere gañar, ten que ser aí atrás. José con Iván.
Sergio Ríos pedindo o balón, asumindo. En a defensa agora de Samu novamente. Enrique poñendo o balón. Vai Sergio amagando con languetazo e hai pasos. Vai ser posesión para o equipo verde. Está Nico presionando a Julián e a Esteban. Foi a outra parte do tempo morto, onde Brais recalcou que cambiasen na posición de centrales Samuel e Julián e saliulle ben. Pablo Veiga, que inteligente, como foi Ken de Paraina, que estaba Chema solo xa para recibir, pero parando ataque e xogando co crono. Menos dun minuto xa, 26-24, Esteban buscando a penetración, Julián cara fora, reviravolta, o gol de Julián, agora sí. O gol de Julián García, o quinto gol, poñendo 27-24, derradeiro minuto, menos de 30 segundos xa para chegar. Aí vai Iván Taboas, a defensa do Capi, Julián. Vai a poñer o balón en movimento Enrique. Sergio Ríos amagando co pase novamente, buscando esa penetración, vai a haber outro golpe franco. Cansancio facendo mella xa. Sergio, verdad que está rendido xa. Erro agora de Sergio, peta o balón no pé. Podemos dicir non, xa o dicimos. Calvo Siria B, clasificado para a final de mañán. Tratando de buscar e conseguir ese pasaporte ao ascenso a primeira autonómica da Federación Galega de Balonmán. E volvo a recalcarlo, dixeno antes, iba a ser clave a defensa para levar o partido. E aí temos un resultado, a verdade, que moi fluxiño, porque temos acostumado e para un ritmo de partido bastante alto que hubo, sobre todo moi intenso, ese 27-24. E a pesares das paradas de Cristóbal, que no último treito de partido, que estuvo entonadísimo con 6 paradas, leva a vitoria a Calvo Siria, que quedome sobre todo coa vitoria coa dirección de Pablo Veiga. Como aportou ese saber estar, esa inteligencia dentro do campo de Pablo? Sí, creo que Pablo foi un xogador fundamental nos intereses do ataque posicional do Calvo Siria por lo que dis, non? Por manter a calma e a tranquilidade cando facía falta, por subir rápido na transición cando facía falta. A pesar de que no ataque posicional non estuvo moi goleador, pero sí que na línea de 7 metros no xerar superioridades cara aos laterales, a verdade que estuvo genial, e foi un protagonista do seu equipo como así o necesitaba neste tipo de encontro. Pois mentras mirades, hai repeticións do que foi este partido, tanto na primeira como na segunda mitad. Ese gol de Enrique, por exemplo, dende a línea de 6 metros. Aí o aplauso do Calvo Siria aos moitos afeccionados que se achegaron dende Carballo aquí a Tui. Al final son horas, para vir dala para acá. Sí, pero bueno, é o que falábamos, non? Que remataron moitas competicións, a xente, o aficionado, o balonmano tamén lle gusta desfrutar deste tipo de fases e bueno, pois aproveitar un pouco pois coa familia ou coa parexa, pois vir de fin de semana e desfrutar do balonmán e do teu equipo. Aí tamén recibindo o aplauso da súa parroquia, o equipo do Millavense Pelucense, e agardando tamén a que nos intres poida Cati recoller protagonistas para escoitar as impresións deste partido, desta primeira semifinal na que, recordamos, o Calvo Siria B consigue o pasaporte a esa final de mañán a 6:30 aquí en Tui. Recordamos os horarios de mañán, 10:30 o primeiro dos partidos, 12:30, 4:30 e 6:30. As finais pola tarde. Non erro ou era a final ás 7? Pues agora xa me colles, porque... Sí, sí. No, que vou estar igual aquí a 6:30. Xa solo como afeccionado, seguro que xa me acerco antes, pero creo que, non sei, tiña eu na mente agora ese horario, non sei por qué. Pode ser, agora eu teño tal lea de horarios, outros para aquí, para lá, xa non sabes, ao final levamos tantas Final Fours tamén que vas mesturando. Tivemos Final Fours nas que salías dun partido e xa te metías noutro, 4 seguidos, pero bueno, desta vez parece que ollemos un pouquiño máis pausado todo. E xa temos a Cati secuestrando protagonistas
Temos aí a Cati xa con Chema e con Julián, así que damos de paso, Cati, todos teus. Sí, Alberto, exacto. Estou aquí con Chema, con Julián, xogadores de Calvo Xiria B. E a verdade, chicos, primeiro de todo, noraboa, partido, verdade que intensiño por parte do lucense, daban caña, Sí, estaba visto que iban dar guerra, viñan con moita ilusión, moitas ganas, unha temporada evolucionando, indo ganando cada vez máis. Tiñamos claro que había que dar moito para conseguir romper o partido, non o conseguimos romper, pero estivemos aí todo o partido, que acabou. O que ti dis, Chema, bueno, Julián, contanos, imos facernos un pouco coas palabras de Chema, que non conseguiste de romper o partido porque a súa portería baixou a cancela nun momento e dixo non vos ides ir moito máis no marcador. Si, non, na primeira parte nós tamén fallamos algún lanzamento, pero na segunda parte a verdade que o seu porteiro estuvo moito máis acertado. A eses fallos así foi o encontro, empate casi hasta o final, estuvo igualado e esperemos que mañán sea un pouco máis sencillo. Julián, dinos, da semifinal que ven agora, que rival che gustaría por teu equipo para a final de mañá? Home, o Tui, como é anfitrión, sería un bo candidato, que ten aquí a afición toda, estaría o pabellón cheo, sería un bo partido, para mañán. A afición apretaría, estaría un fervedoiro sería isto, no vosso caso nesta final. Chema, deixoche o micro para que, bueno, o vosso final de temporada foi duro a nivel de que xogabas contra o Noroplaza Atlántico nun partido, digamos, a vida ou morte foi ese partido. Entón, algo para os teus compañeiros, afección, para ti que ten queiras. Nada, que mañá vamos a dar todo para conseguir ascender, e que veremos nos escala co Atlántico outra vez para a temporada, xa hai suerte. Para min é o máximo objetivo que teño na miña cabeza, quero ganar. Pois nada, noraboa, chicos, de novo, e disfrutade como vos equipo deste merecido pase a final. Moitísimas grazas. E nada, bueno, cada un ten os seus obxectivos, ao final o de Chema é ascender para enfrentarse de novo ao Noroplaza Atlántico, así que mañán veremos o que pasa. E nada, nun momentiño voltamos para o derradeiro partido do día, a segunda semifinal masculina desta Final Four de segunda autonómica.